A pista multideporte de herba artificial xa é unha realidade no Colexio Plurilingüe de San Roque de Corón, en Vilanova. Xunta, Deputación e Concello participaron neste proxecto impulsado pola Consellería de Educación dentro do seu plan de arquitectura pedagóxica. Nos felicitamos todos pois que este entendo moi boa atracción e sexan pois útiles e divertidas para os alumnos, onde van facer deporte, onde van promover hábitos saludables. A pista tivo un custo de 80.000 euros financiado por Xunta e Deputación. A súa xestión será compartida entre Consellería e Concello, para que o espazo poida ser utilizado pola veciñanza fora do horario escolar. Teñen unha dobre función. Por unha parte se pretendía facilitar nos espacios educativos, dentro dos centros educativos, pois unhas instalacións para que os mozos, os nenos e as nenas poidesen, digamos, ter pois un equipamento para facer deporte, tanto de baloncesto como de fubito, e xunto a isto que estivesen fora dos horarios escolares abertos ao público. Para iso buscamos unha complicidade dos concellos para poder xestionar estes espacios de xeito compartido. Con esta pista multideporte, o alcalde considera que o Colexio de San Roque de Corón conta xa con todos os servizos necesarios. Sobre el éxito de la pista no hay nada que decir. Los gritos que oímos detrás ya nos dicen que es un éxito, que los chavales la están disfrutando y estamos encantados de que una comunidad educativa tenga un parque infantil, una pista multiusos, un pabellón y bueno, y luego todas las instalaciones de comedor y de todo, con lo cual este colegio se puede decir que está completo, ¿no? Que tiene todo lo que tiene que tener. Este proxecto levouse a cabo ademais de en Vilanova noutros 33 concellos de toda Galicia durante este 2022. O plan de arquitectura pedagóxica continuará para os concellos interesados durante o vindeiro ano.